Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Morreu Celeste Caeiro, a muller que distribuí cravos pelos militares na mañá do día 25 de abril de 1974. Tiña 91 anos. A noticia da morte foi confirmada polo Diario de Noticias xunto da fonte familiar. A neta de Celeste Caeiro, Carolina, publicou tamén unha mensaxe na rede social X partillando unha fotografía da avoa. Dicía: para sempre a miña avó Celeste, olla por min. Nunha declaración ao Diario de Noticias por ocasión dos 50 anos do 25 de abril, Celeste recordou a súa historia. O soldado pediume un cigarro, eu non fumaba, nunca fumei. Por segundos fiquei a pensar como podería compensar aquel rapaz ali encima daquel carro a lutar por nós. Estaba ali a darme unha cousa boa e eu sen nada para lle dar. Sen pensar, tirei un cravo do ramo que levaba e ofrecillo. Nunca me pasou pola cabeza que por causa deso o 25 de abril viñese a ser recoñecido mundialmente como a Revolución dos Cravos, revelou. Nunca se conseguiu encontrar aquel rapaz. Sempre penso naquel día, sempre que penso naquel día choro. Tiña 40 anos, cuidaba da miña nai e da miña filla. Moraba no Xiado e adoraba a cidade onde nací e aínda adoro, comentaba Celeste. Os cravos tamén teñen unha historia. Celeste traballaba nunha cafetería e completaba nese día a cafetería 25 de abril de 1974 un ano. Por iso que o patrón tiña comprado flores para ofrecerlle, non, aos clientes. Debido ao rumo dos acontecementos, o establecemento foi pechado. Aquel día da Revolución non estaba a cousa para abrir moita cafetería. E o patrón pediulle aos funcionarios, aos empregados, que levasen os cravos, os carabeis, para non se estragaren. Co cal, aí veu un pouco o encontro entre Celeste e o soldado e o resto, xa sabedes que é historia. Esta é unha peza de Rui Miguel Godiño e Nuno Fernández para o Diario de Noticias portugués, baixo o título Morreu Celeste Caeiro, a muller que deu o cravo ao 25 de abril. Fonte familiar confirmou a morte dun dos rostros máis coñecidos da Revolución. Tiña 91 anos. Ola, moi boas, aquí estades no voso espazo do Galiportus tan particular, en formato curtiño, express e con pequenas historias e historia, moita historia neste caso, historia viva de Portugal e do mundo, como é a Revolución dos Cravos. Estamos aquí no Galiportus, como digo, nesta historia de historias, co grandísimo Abraham da Orraca. Boas, Abraham. Hola, moi boas, que tal? Moi ben, hoxe falando da Revolución dos Cravos, dunha cara moi coñecida, Celeste Caeiro, de nai galega, esa muller que distribuí os cravos por pura casualidade aos militares na mañá do 25 de abril. A partir de aí as espingardas, non, un pouco as armas xa con esa decoración que, bueno, pues digamos forma parte da historia que temos todo o mundo
presentes e que pois, nos ven á cabeza esa imaxe, como dicimos, de armas con flores, esa tan bonita combinación que incita a paz, Abraham. Certamente. E alén do máis, completamente sorpresivo e espontáneo. Non foi un acto, como ben estabas a comentar, non foi un acto reflexionado e programado como si era o que estaban a facer os capitáns que se estaban a xogar a vida depois de moito falar, senón que foi o acto espontáneo dunha persoa que levaba pouco tempo a traballar nese restaurante onde pois ese día ian a repartir cravos a vermellos e brancos. O que trascendeu para a historia pois foron os cravos vermellos, mas si Celeste pois foi a que iniciou ese movimento, non, de introducir ese cravo nas espingardas, non, dos militares. Sí, lembrades simplemente que se estades escoitando este episodio queredes tirar un pouquiño para atrás en todo o podcast, hai varios episodios deste ano 2024 que estamos deixando en relación á Revolución dos Cravos, con varias entrevistas moi interesantes que a efeméride tendes varios programas dedicados a tal evento. Comentabas, Abraham, sí. Pois, efectivamente, ela encontrouse, non, aí na Rúa do Carmo, que precisamente vai ao largo do Carmo, e encontrouse pois toda esa fileira de viaturas blindadas, que dirían eles, de tanques, que lle dicían iso, que vamos para o Carmo para deter a Marcelo Caetano, porque xa nesa altura morto Salazar, quen estaba aos mandos do Estado Novo, pois era o doutor Marcelo Caetano, e decidiu refuxiarse no cuartel do Carmo, que era o cuartel que tiña no Largo do Carmo, non? Un largo en unha praza, non? Pois tiña a GNR, a Guarda Nacional Republicana, e ali pois foi o onde esteve o Marcelo Gaetano, pois ata que nun último momento, xa cando entra Salgueiro Maia para negociar as condicións da rendición, pois ali esteve incluso disparando, tal vez non el, mas si os elementos da GNR cara o persoal civil e militar que estaba ocupando o cargo. Si é preciso decir, penso eu, o curioso do caso de Celeste, que alén de ter nome futboleiro, non? Así falamos de Celeste Caeiro, socio número 1 do Celta, non? Poderíamos dicer. Pois o caso é que ela naceu no mesmo ano no que naceu o Estado Novo. Sí, señor, era do 33. Cando se asina tamén a Constitución do Estado Novo, non? Do que se coñece vulgarmente como ditadura de Salazar, non? Que ese Estado con esa Constitución de 1933, e é realmente poético, non? Que sexa esa menina que nace o 2 de maio do 33. É certo que tamén xa normalmente dice xa o pai, mas xa a mai, non? Porque a mai era nacida na Galiza, mas onde medrou foi en Amarelexa, que está considerada unha das aldeias máis vermellas de Portugal. Entón xa lle viña. Celeste era moi comunista, non? Xa lle viña, non sei se comunista, mas do Estado Novo non era. Si non había ese comunismo militante, si que ela era consciente xa das dificultades e da problemática do Estado Novo. Si, iso é moito poético, que ela que nace no mesmo ano en que se acorda a Constitución do Estado Novo, pois é ela que de xeito tan simbólico encha de cor, non? Porque cada 25 de abril, a final, o que acaba trascendendo, ás veces inclusive xa vaciado do seu significado, pois é o cravo, non? Así, inclusive este meme de un cravo onde debería estar unha mangueira para os incendios, non? E o de abrir en caso de revolución, non? Entón é así moi... xogou un papel moito importante como persoaña pequena que ela era, igual que cualquier de nós, non? Como nos gustan estes héroes anónimos. Efectivamente. Heroínas, neste caso. Sí, afinal, cuánta xente non sabe o propio nome de Celeste, e saben que é unha rapariga, inclusive
como correu a historia de que era unha vendedora das que andaban a vender flores polas rúas de Lisboa, cando non, pois era unha persoa que traballaba no restaurante e que, pois, espontaneamente fez un xesto co que había no restaurante, precisamente, que eran eses cravos que se ian a repartir ese día entre, iso sí, aí está o sesgo de xénero, o viés de xénero, pois íase repartir as clientas do restaurante. Claro, os homes daríanlle unha caixa de pitos ou algo así, de cigarros, uns coibas. Fixadevos tamén que en 1988, 13 anos despois deste momento, coméntase que perdeu todo nun incendio que houve aí no Xiado. No Xiado, sí. Bueno, xa sabedes que cando acaban recordando estas efemérides, estos momentos e tal, dentro dese anonimato, a humildade da muller e demais, agora que acaba de morrer neste ano, e logo de vérselle conmemorar os actos moi emocionada, ela puido ver en abril os actos do 50 aniversario da Revolución dos Cravos, pois tamén sabemos que acabou pois os seus días, digamos que cunha pensionciña moi modesta, nunha situación pois tamén moi humilde, pero polo menos, como decía outro, co corazón contento. Eso sí que é certo, tamén hai que dicir, estaba pendente a medalla da cidade da Cámara de Lisboa, pois como gran referencia tamén de lisboeta ilustre por todo o que fixo, por todo o que significou o seu xesto, mas acabou finando, morreu sen poder ver ningún tipo de recoñecemento por parte da Cámara, que parece, como tantas veces ocorre, que non che fan recoñecemento se non morres. En vida non pode ser, teñen que esperar a que morras. Sí, a ver, o único recoñecemento así a salientar foi un poemiña que escribeu Rosa Guerreiro Díaz, co título de Celeste en Flor, e foi así o máis, e foi no ano 1999, contando un poquinho pois a fazaña de Celeste, non? De, pois esa muller, pois bon, o que é o último estrofe resume todo iso, non? É somente portuguesa, unha muller en tantas mil, mas irás ser con certeza muller dos cravos de abril, non? E efectivamente aí está retratada en moitos documentarios, en moitas imaxes, mas está ben que lle poñamos nome e que lle fagamos esta pequena homenaxe tamén desde aquí a Celeste, que nos deixou novembro de 24. Eu creo que ben merece tamén estes minutiños de parte nosa, máis alá de, evidentemente, a loita que houve e que continúa a haber, os capitáns de abril, todo o que veu despois, todo o que, como decimos, podedes escoitar nos nosos programas en unha chea de documentarios que hai de libros sobre a temática do 25 de abril. Este ano, no 50 aniversario, creemos que a figura de Celeste, tamén polo simbolismo, tamén merece esta pequena homenaxe que acabamos Abraham, cun tema tamén interesante. Sí, a ver, hai dunha banda da que gosto moito, que se chama Duques do Precariado, e é un tema que ten por título largo, non fala explícitamente dese encontro, non, entre os revoltosos que viñan do cuartel, non? Dos capitáns e os outros que estaban no cuartel da GNR, mas si foi empregado na serie Sempre, que é unha serie que a quen teña a ocasión de vela, pois sempre lle recomendarei a serie Sempre. Son 6-7 capítulos nos que van contando historias de persoas anónimas, desde pois un soldado que vai cos capitáns, mas é un soldado preto, non? Entón pois ten aí esas circunstancias cando chega a Lisboa e están pois por contextualizar, e como xa se ten falado nos outros episodios do Galiportus, pois todo ese contexto de guerra colonial que acaba estourando nesa revolución do 25 de abril. Pois unha muller que está na busca do seu marido preso, non? Son esas distintas historias que acaban confluindo, porque ao longo dos capítulos o que se vai vendo son esas 24 horas dese 25 de abril. E o tema titúlase Largo, era a trilla sonora coa que comezaba cada capítulo desa serie Sempre. Se podes buscala e vela, pois asistide a ela e disfrutade, e aí vai Largo.
Pois con largo vos deixamos Historia e historias aquí no Galiportus con Celeste Caeiro e este temazo. Alguém para amar, a mulher, os 3 filhos, de biberão. Dói por-me agora a lembrar. Dói ter de ser eu a contar. Dói por-me agora a lembrar. Um ano já foi-se, amor, e custa-me ainda falar. Sinto grosso e nem se via uma vez, daquelas que costumam dizimar. Era tão novo e estava já a pôr-se em pé, com um livro quase a publicar. Um livro assim chamado, meu ofício é largar. Venha cedo. Foi no Banco Central, na fachada lateral. Foi o bem contra o mal e ganhou quem mais quis ganhar. Historia e historias. O voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.